Dende a Asociación Nós Mesmas queremos darvos a benvida a todas e todos a celebración dun 28 de xuño máis aquí en Vigo. Grazas por acompañarnos. Estos son días nos que reivindicamos os nosos dereitos e proclamamos a diversidade por riba de todo. Este ano, ademais, conmemoramos o 40 aniversario da primeira manifestación de orgullo que tivo lugar en Barcelona. Centos de mulleres e homes que, a pesar do risco ao que se enfrentaban por sair ás rúas por ser lesbianas, gays, bisexuais ou transexuais, non se amedrentaron e comenzaron un camiño que hoxe nos trae ata aquí. Ainda que avanzamos moito nalgúns aspectos e en moitos países, non queremos esquecer que en cerca de 80 países seguen existindo leis que nos criminalizan, incluso castigándonos con pena de morte en 9 deles, polo mero feito de ser como somos. Nesta ocasión, queremos ter un recordo especial para a comunidade LGTBI en Chechenia, república pertencente á Federación Rusa, onde se está a producir unha intolerable persecución á población LGTBI ante a complacencia das autoridades e a pasabilidade dos gobernos. Exiximos que se garantice, e máis importante, que se cumpla o dereito a refugio e asilo para todas as persoas que son perseguidas ou que teñen que fuxir dos seus países. Tamén para as persoas LGTB que, huindo e poñendo en risco a súa propia vida, chegan ata as nosas fronteiras sen obter a protección que as leis internacionais conceden. Como nos últimos anos, seguimos en pé polos dereitos das persoas trans. As persoas trans somos perseguidas e estigmatizadas. Seguimos sendo consideradas enfermas e obrigadas a encaixar nuns patróns normativos para recibir un visto bo que nos permite acceder ao tratamento que precisamos ou a un simple cambio registral. Por isto urxe, e moito, a aprobación dunha lei integral de identidade de xénero en Galicia que garantice os dereitos de adultos e menores trans. E desde aquí queremos instar a todos os gobernos locais. Queremos instar a noso Concello de Vigo a que faga presión no Parlamento de Galicia para aprobar a lei que queremos. E queremos explicarle ao Partido Popular que non nos valen medias tintas. Non queremos un parche en forma de enmenda na apenas lei útil de igualdade LGTBI galega. Eso non nos sirve. Queremos unha lei específica que consiga o último dos nosos objetivos. Unha sociedade onde todas e todos estamos exactamente iguais en dereitos e onde non exista ningún tipo de discriminación. Por isto, hoxe todas berramos: aquí está a resistencia trans! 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 Ante o aumento do VIH e da estigmatización cara ao colectivo de homes que teñen sexo con homes, non nos sirve de nada quedarse de brazos cruzados, recortando orzamentos, campañas e material de prevención. Precisamos un pacto de Estado polo VIH que frene as infeccións, facendo de frente a este estigma de discriminación. En educación temos un ano máis as mesmas exixencias que ano tras ano, as que exiximos ano tras ano, unha educación libre de imposicións patriarcais e rica en valores. Por isto, neste 2017, nos enorgullecemos e queremos felicitar as mestras que nos institutos da nosa cidade se fortalecen da súa resiliencia e crean nas súas aulas espacios seguros de apoio e de comprensión para o alumnado LGTBI, permitíndoles que maduren sen medo, empoderados para defender os seus dereitos, que servidos de motos e motas de centro para outras e outros que sufren acoso. Todas as aulas libres de LGTBI-fobia. Grazas, mestras! Pero para o resto de ano seguimos sendo lesbianas, gays, bisexuais, transexuais, intersexuais, que non se nos cambia isto. Os nosos dereitos e a nosa visibilidade consíguese pasiño a pasiño, loitando por cada pequeno logro durante todo o ano. O sea, un día importante, iso sabemos. Pero a semana pasada tamén foi para unha raspazada
lesbiana, rusa, a que se determinó visado e que non quere voltar o seu país por medo. E na semana anterior, pai dúas, para un chico gay que está sendo agredido no seu barrio. Para unha muller lesbiana con discapacidade que está sufrindo o acoso e as agresións da súa parella. Ou para unha moza de 16 anos que está sendo discriminada na súa familia e que non pode vivir plenamente a súa sexualidade. Iso solamente nas dúas últimas semanas. Por todo isto, precisamos sempre, todos os días, non solamente hoxe, o apoio do goberno local. Sen estar isto, este apoio, condicionado a unha celebración como esta, e a cantidade de cartos que esta festa vai a traer na cidade. Polo que exiximos de ser incluídas nas políticas locais con feitos reais e efectivos, que axuden a dar todos estes pequenos pasos a diario. Precisamos investimento en atención, en campañas, en formación a funcionariado, pero tamén un novo plan de igualdade que sustitúa ao máis que caducado que temos e que, por suposto, nos inclúa. Y donde todas y todos podamos desenvolvernos plenamente.